e máis Mirón, dentro do Guanaquiño, vai dar comezo esta función. Celébrase nesta sala un xuízo singular. O Meco vai ser xulgado por algún que outro malo. Que pase sitio o abogado. E despois o fiscal. Os alguacís preparados, aquí todo listo está. Agora todos en pé. Carrillos sen falar, que a súa señoría xuíza de contado vai entrar. Eu son a señora xuíza e comezo a impetar. Mais se silencio non hai, mandarei desaloxar. Eu teño poder judicial, ninguén está sobre min. Se tomo unha decisión, acéptase sen remisión. Preséntese ao abogado, ao público desta sala. Trae aquí as credenciais e faga uso da palabra. Moitas grazas, señoría. Defenderei este acusado cos miñas artimañas. E máis, se resulta culpable, eu non alegarei nada. Xa vexo que está vostede preparado para defender este caso. Mas agora sente callo, que seguramente o fiscal terá ganas de falar. Eu son a señora fiscal de traballo acusador. Adícome a examinar as faltas deste lambón, indagar e indagar, censurar e censurar, pero ao final vou conseguir a este Meco condenar. Un castigo exemplar, un tormento sen igual, este pillo a levar. Non haberá piedade para un ser tan infame. Menos verbas e máis feitos. O acusado que presente, en principio, é inocente. O fiscal vai demostrar o que o reo fixo mal. O abogado a tentar as súas probas refutar. E ao final, o meu criterio, sen medida, o máis severo, dictará con resolución unha sentencia xusta, como todos nos gustan. Dea comezo o xuízo. Toma a palabra o fiscal. A primeira testemunha é un estudante de civil, que sabe contar máis aló de 1000. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade, non máis que a verdade? Xuro. Meco Mequeiro, trampullón e mentireiro, acúsate da reválida de sexto e terceiro. Non quero máis exames en febreiro, nen ter que repetir en primeiro. Quero un aprobado xeral, aínda que o exame o faga mal. Non entendo iso de competencias, prefiro falar de intelixencias. E se hai que facer a evaluación, mellor prestar atención e guardar o exame nun caixón. Aínda que pensando ben, un aprobado xeral non estaría nada mal. Mais seriedade, señor abogado, que vai pensar esta xentiña? Que gañamos o título de dereito sentados na cociña. Chama a orden aos letrados. Fagan pasar a seguinte testemunha. Testemunha, veña aquí. Poña a man sobre este libro e repita comigo. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? Xuro. Eu acuso a este Meco dos atentados en Niza, Berlín, París e Turquía, porque morreu moita xente nesta Guerra Fría. Fixéchenos moito dano, e o mundo aínda arrepía. Nas rúas respírase tristeza, por uns terribles atentados planeados con tanta destreza. Tamén te acuso de inmigración, que rompe familias sen compasión. Ti non mereces perdón, mentirei. Moi grave é o problema da inmigración, mais o xuízo ha de continuar. Que pasa a seguinte testemunha. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade, non máis que a verdade? Xuro. Eu acuso este cabezón de ocasionar a aspiración de casi e táctica administrativa sempre tan activa. Todo o facía con alegría. Mercedes a conserxe axudaba moita xente, un sorriso de dente a dente. Por
Por a túa culpa marcharon para sempre, ainda que lembramos cariñosamente. Na defensa do meu defendido, eu teño entendido que xa están traballando no colexio referido. Cheche, administrativa, e Alfredo, conxerxe. Os dous moi eficientes e tamén moi pacientes. Moitas grazas, señor abogado, polas súas consideracións. Levan vostedes razón, mas agora debemos continuar co xuízo. Así que, sen dilación, que pase a seguinte testemunha. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? Meco Mequeiro, eres malo e trampulleiro. Sabemos que ti fuches o culpable dun crime innomeable. És responsable do acoso escolar a un inocente rapaz que pola túa culpa, coa súa vida, quixo rematar. A súa familia quere un fillo xusto e ti tes que pagar o custo. Arruinar a vida dese neno é unha cousa que non ten arreglo. Mereces unha boa amonestación. Contigo non teremos compaixón. Moitas grazas, testemunha, pola súa intervención. Marche vostede tranquila, que aquí xa se toman medidas con gran determinación. De seguro que as titorías entre iguais son a solución. Moitas grazas, testemunha. Xa se pode retirar. Por favor, señora Mocín, faga pasar a seguinte testemunha. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? Xuro. Meco, estás acusado de que o Parlamento estivese tan desordenado. Un ano sen goberno, sen subir a pensión, causa mala impresión. A Sánchez levou no vento e como encantamento puseches a Rajoy de repetido presidente. A política eu non entendo. Razón ten a testemunha, que podemos nos decir? Algo bo debe ter, cando todos queren repetir. Fiscal, abogado, garden os seus comentarios para a mellor ocasión e continúe o xuízo sen máis dilación. A seguinte testemunha de contado e traer e rápido xuramento lle hei tomar. Meco, estás acusado dun crime xa analizado. Desapareceu unha moza da Pobra do Caramiña do seu sufrimento. Ten que rematar. Devolve xa o seu paradeiro. Non sexas malo, de trampulleiro. Moitas grazas, testemunha, pola súa intervención. Teño o meu compromiso de que traballaremos juntos. Mais o xuízo ha de continuar. Que pase a seguinte testemunha. Traio dúas testemunhas para paseos a forrar, senón non vamos ter tempo nin para almorzar. Xura vostedes dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? Meco, sei que estás acusado dun crime infame. Estelouse un avión en Brasil e todas as miradas céntranse en ti. Estás acusado do incidente que matou a tanta xente. Dice que metes a fogueira e arder nunha leira. Ti do lume és fanático, incendias casas, montes e ata un cemiterio de neumáticos. Causaches moita contaminación sen ninguna justificación. Agora temos erosión e animarse na habitación. Ti si que metes a fogueira e arder nunha leira. Ten razón, señor abogado. Esa parte da declaración en acta non a constar, sempre e cando a seguinte testemunha faga pasar. Ninguna nin dúas, 3 e 3, que as miñas tripas estánse a revolver. Meco, ti tes a culpa do asasinato en Telleiras, onde un home matou a unha camareira. E non foi o único caso. Ao longo deste ano, 53 asesinatos. Non se pode consentir. E por iso nos pedir: fora Belén Xero! Fora Belén Xero! Fora Belén Xero! Fora Belén Xero! Silencio na sala, o mando de desaloxar. A seguinte testemunha tamén quere falar. Meco, estás acusado de votar a Obama, o presidente hoxe ausente, de ter
independente do que tramo comunamente, que se facer un muro con México, que se decapitar a existencia médica, que se cobrar impostos aos chineses, que se... Este mundo é de todos. Claro que tes razón, e toda a culpa é deste grandullón. Que vos conte porque España conseguiu tan poucas medallas nas pasadas Olimpiadas. Calado mollado, a culpa só foi. E para demostrar os datos desta carpeta vou presentar. Estudarei estes datos e se a culpa foi súa, a forza de xustiza caerá sobre ele. Por favor, retírase as testemunhas. Que pasen as seguintes. Que pasou, señor Alguacil? Non se presentou a testemunha? Sí, pero hai unha cousa que lle quero consultar. Consulte. A testemunha quere entrar cunha perruqueira moi capaz que a unha rapaza o pelo a cortar. Din que son de convivencia dun proxecto do colexio que han falar dos oficios que sufren con paciencia, dos estereotipos as consecuencias. Deixeas pasar, se con isto queremos acabar. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? Eu culpo este meco de todos os estereotipos que nos levan a xulgar sen antes reflexionar. Por exemplo, que non foi nunca unha perruquería e se alguén con menos pelo do que quería. Fixadevos ben, porque aquí vai pasar. Quero quitar a película, un centímetro nada máis, porque con este pelo tan longo de recreo me atrasa. O que ven que monta é sempre legal. Xa está, quedou de morir. Un centímetro, e vostedes que se me sacando o meu longo pelo que ia triunfar no recreo. Caramba, como se te pasou? Por un centímetro de nada. Se estaba guapísimo. Bueno, eu vou despacho. Que aquí non reciben horas de traballo. Estes estánse animando. Aí fora hai un señor que parece un doutor e dúas señoras que parecen con moita dor. Señor Alguacil, faga pasar ao seguinte estereotipo. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? Xuro. Eu acuso a este meco dun novo estereotipo de fabricar matasáns para os nenos enfermar ou se cadra matar. E que dicir da súa letra? Quen diría que algún día pisaron unha escola? Atendede o que aquí vai pasar. Doutor, hai unha semana que non como, non durmo e non bebo auga. Que pensa vostede que me pode pasar? Déxeme pensar e darei un diagnóstico. Xa está, o que vostede ten infame, sono e sede. E terá remedio, doutor? Sí, darei un tratamento que curará enseguida. 3 pastillas pola mañá, 2 cucharadas de xarope co xantar, un inxectable pola tarde e 5 pastillas antes de se deitar. Espera que yo apunte. Xa está. Pero non dixo vostede que só era fame, sono e sede. É que aquí non se entende nada. Que quere? Eu son un matasáns. Xura vostedes dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? De ninguna maneira. Eu son un político e iso de dicir a verdade vai contra as miñas crenzas. Que xura testemunho. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade e nada máis que a verdade? Xuro. Eu acuso este meco da corrupción do noso país, de que os nosos políticos non fagan máis que mentir e buscar o seu beneficio antes que o noso porvir. Mirade como o fan e como todos o fan. Sempre en busca de noticia. ¡A reporteira! Estamos aquí falando de tamén razón no político de barba. Quen fala aquí son meu, que o interese público son meu. Non se fale contra. Direille, ante as denuncias de corrupción na nosa localidade, actuamos con moita rapidez. E que fixeron? Metimos aos denunciantes na cárcel. Como é posible tal fechoría e que por riba se ría?
insensatez, na cárcere todos hai que meter. Fora! Fora todo o mundo! Dicen que fora! Señoría, non temos máis testemunhas e menos mal, porque canso estaba a decir sempre o mesmo. Xura vostede dicir a verdade, toda a verdade, nada máis que a verdade. Agora, o que eu quero é irme para a miña casiña e tomar todo o caldo. O caldo é nada máis que o caldo. Señora xuíza, o final do xuízo é inminente. As pruebas están presentadas ao caso de evidente. Tome vostede as medidas que considere convenientes. E vostede, abogado, ten algo máis que dicir? Despois desta exposición case non podo falar, así que de precedente concederei a palabra co fiscal. Queda logo este xuízo visto para a sentencia. Eu darei o veredicto baixo a miña conveniencia. Quedas condenado Meco a vivir na autobeira, no soto deste colexio. Allí quedarás encerrado ata o próximo ano. Así te confunda o demo por la cazar e la luz. Aún será do venres, o días da extradición. Acompañaremos de todos formando unha procesión. Espero que desta vez aprendas a lección. Despéchese logo a sala, podes dar o parabén. Voltese queren de novo para o troido que ven.